Os vos homes desta terra queren todos ter traballo, mentras os capitalistas gozan tendonos parados. Rebola, bola, Vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Rebola, bola, vos que dis que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Moitos falan o galego con finura e porque é moda, mais pra falalo con xeito hai que mamalo na escola. Rebola, bola, Vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Rebola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Tranno la carne de fora, negocio dunhos larpeiros, e o que teña vos becerros, e o sei terreno palleiro. Rebola, bola, Vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Rebola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Os diputados galegos sonche moi ben educados, falan moi ben nesta terra e en Madrid están calados. Rebola, bola, Vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Rebola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Galegos oportunistas xa se veu o que buscaban, presumir de autonomistas desde a capital de España. Rebola, bola, Vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Rebola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Pediron votos galegos e non lles tivemos perda, e agora dannos las gracias un estatuto da merda. Rebola, bola, Vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Rebola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Xa temos unha autopista, xa corremos como un raio, e as outras carreteiriñas tocadiñas do carallo. Rebola, bola, Vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Rebola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Rebola o pai, rebola a nai, rebola a filla, e eu como son da familia tamén quero rebolar. Rebola, bola, Vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Rebola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Rebola, bola, Vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Rebola, bola, vos que dis que vos que dis que Un domingo que sempre presta a botar a sexta e esas cousas. Pero bueno, eso indica que te desinterese e amor polo traballo que María está feito. Ten feito. Moitas grazas tamén a Suso e Sandra por todas as axudas, as facilidades que nos dou o Concello para estar hoxe aquí, e a Encarnapego por acompañarnos. Bueno, por suposto, o máis importante das grazas é a Mari Carmen Rainulla por confiar en Bahía Edicións para presentarnos estas cousas que para eles son tan íntimas e tan importantes como é pois unha novela propia. E por entonces eso supón para nós sempre unha confianza. Unha vez que María nos chegou unha proposta de publicación, Esconxuros para un rei. Que título, a min chamou un pouco a atención. Coñecía algo outras obras de María, e cando nos puxemos a ler estas, a min a verdade que me sorprendeu
porque non a facía eu con esta novela bastante longa de tipo picaresca, unha novela picaresca con corte histórico. A verdade é que me sorprendeu moito, dixendo, mi madre, esta vez, esta María, cada novela que fai dá un salto estilístico, non sei se é unha atrevida ou, bueno, xa nos dirá ela o que, non? Bueno, gustounos moito porque é moi fácil de ler, te enganchas desde o principio. A historia de Celtia, a protagonista da novela, unha nena nacida con moi mala sorte, non vou dicir como acabou a cousa, porque senón xa non te desinteresa en ler a novela, pero que foi pegando unha evolución moi grande na súa vida, non? Gustounos especialmente, aparte de que se lía moi fácil polo que conta, pero deso vai falar Encarna, polo tema da linguaxe empregada. Temos aquí unha linguaxe sinxela, unha linguaxe moitos momentos hasta vulgar, do rural, da xente do común, pero polo tanto moi rica, porque usa esas palabras que a veces neste afán de normalizar o idioma pois están perdendo, non? Entonces para min foi, bueno, que tamén son de orixe rural, pero bueno, para min foi moi interesante. Gustoume moito que usara a palabra celeiro. Na miña zona chamámoslle zuleiro, pero non adoita aparecer esa palabra por aí nos libros. Testada da horta, que dixo, que é a testada? Ainda hoxe que ainda por riba me invitou a comer un cocido riquísimo. Eu, pero que é a testada? E son o que vos creo que tamén chamades testeira ou cadullo, que na miña zona se lle chama aos arredores, non? Entonces, por eso nos pareceu super interesante, porque recupera moita linguaxe local da comarca, non? Foi un horror para quen fixo a revisión do libro, porque os revisores tenden a normalizarlo todo a un máis estándar, a unha linguaxe máis estándar, pero a nós nos pareceu interesante porque senón esa linguaxe se perde, e é un dos grandes valores que llevemos a novela de María. Bueno, eu vexolle outros moitos, pero como non me quero meter no que diga despois Encarna, pois vou no deixar aquí, non? Entón temos aquí unha novela de corte tipo picaresco. Non sei se é que a María lle gustan especialmente, que tamén ten unha parte importante histórica, pero sobre todo temos aquí a unha Galicia que existe, bueno, que existiu reflexada, non? Entonces, e unha linguaxe, e nos pareceu moi interesante. Lese moi fácil, e despois que te enganche, chega un momento que ti queres parar porque necesitas ir a facer a cea, pero resulta que non eres capaz. Entonces, para min, eso xa é motivo de máis para publicar unha obra. Moitas grazas, María, por presentárnosla, por darnos a oportunidade. Moitas grazas a vos. E aquí temos a Encarna Pego, mestra e divulgadora de cultural, que é a que vai aprofundar un poquinho máis no que é os conxuros para un rei. Gracias. Boa tarde. Volvo a repetir as grazas porque non é fácil un domingo a estas horas levantarse da sobremesa, pero vale a pena que esteades aquí acompañándonos e acompañando a presentación deste libro en sociedade da vosa veciña Mari Carmen Rei. Nos as dúas vimos desde máis lonxe, curiosamente, pero é porque leemos a novela, valorámola e consideramos que é case imprescindible que voladeamos a conocer. Esta novela, que xa é a cuarta da autora, polo tanto, eu diría que xa é a súa novela de consagración. A partir de agora non lle vamos a admitir máis excusas de que é unha aficionada que escribe, que é unha labrega que escribe, porque entra no mundo de novelista, de cheo. Os novelistas poden ser arquitectos, médicos, amas de casa ou labregos. Ela pode ser o que queira, pero é novelista, con mayúsculas. A min encantoume esta novela, pareceme unha gran novela, pareceme unha novela redonda. Ten moitos personaxes, ten acción,
pero, aínda que ten moitos personaxes, ten unha clara protagonista, desde o principio hasta o fin. E todos eses personaxes que van entrando e saindo, van enriquecendo todo canto se desenvolve ao longo das peripecias de Celtia. Está narrada en terceira persona todo o tempo, e desde que un se mergulla no primeiro capítulo xa queda enganchado, porque, polo menos a min, pasoume. Leo o primeiro capítulo e xa me parece supremo. Ese capítulo solo, penso que a calquer crítico lle valería xa para catalogar a novela. Non sei se lle pasou o mismo a Belén. Pero, desde o primeiro capítulo hasta o final, van acontecendo cousas que che intrigan, que vas quedando atrapada, pero que resolven a xiña, non tens que esperar hasta mañán para ver como acaban. O que pasa é que cando se resolve unha, xa se desencadena outra, e todo o tempo vai habendo intrigas que desfacer. A min esta novela fíxome lembrar aos clásicos, ao mesmo Cervantes ou a Quevedo, precisamente porque, igual que a eles, a nosa amiga fixo unha viaxe, pero que ao mesmo tempo consiste en varias viaxes que fai a protagonista, que vai entrando en contacto con homes de outros lugares, que cada un deles ten unha vida que esconder, case sempre que esconder, que se atopan en fondas, chamémoslle fondas, pero que non son fondas parecidas ás de agora, son lugares onde poder pernoctar, chamémoslle un palleiro debaixo de un cuberto, pero aí os personaxes entran ás veces en diálogo, cada un contalle a outro as súas penas, cada un vai relativizando a súa situación, e todos eles gardan algunha picaresca. Aí coincido con Belén. Tamén considero que é unha novela histórica, porque está situada en un tempo moi concreto, con un rei moi concreto, é documentado. Eu son profesora de historia, entonces comprobei que as cousas que ela cita, o arcebispo que cita nese momento, os delegados e tal, son eses. Entonces, isto significa que a autora non só se dedica a crear e crear, senón que tamén se tivo que documentar para facer a novela tan redonda. No século XVII, ademais, podemos ver perfectamente a través deste libro como era a sociedade no antigo réxime. O pouco valor que tiña un ser humano, especialmente se era unha muller. Aínda agora o papel das mulleres, a vida en xeral das mulleres é máis difícil que a dos homes, aínda que algúns homes pensen que non. Fálanos do traballo infantil. Hasta non hai moito había traballo infantil en todo o mundo. En España tamén. Na época de nosos pais, había rapaces de 8 anos que iban ao mar. Fálanos da injustiza social. Agora segue a vela. Non é a mesma, pero ainda segue a vela. E fainos ver o enorme esforzo e a enorme capacidade de algunhas mulleres para levar a súa vida adiante. Non quedaba outra. Había que buscar a sororidade. Supoño que a maioría de vos coñece esa palabra, pero, bueno, a miña obriga é decir que sororidade ven de soror, que en latín son as irmás, así como frater en latín son os irmás. A fraternidade é o amor, a relación de amizade, o compañeirismo que hai entre homes. E a sororidade é esa complicidade entre mulleres. Unha muller que vive sola
precisa da complicidade de unha veciña mesmo para que a axude nun parto, por exemplo. E se tes unha boa veciñanza, unha boa relación con ela ou non. Vese tamén na novela o significado malentendido do que é a honra e a deshonra, sobre todo se eres home ou muller. O que é deshonra para unha muller, para un home non o é. E tamén fala da falta dunha familia, de unha tenrura, de sentirte arroupado por unhas persoas que che queren. Bueno, como xa se parou Belén, tamén merece mencionar o léxico empregado, porque ten palabras que xa están no dicionario, que xa son, digamos, regulamentadas, é o galego consolidado, como palabras locais, localismos. E, Mari Carmen, vouche dicir unha cousa, dentro dun tempo van a ter que reformar o dicionario ou facer outro, porque hai tantas e tantas palabras preciosas que ti tes aquí, que seguramente usan os desta comarca, pero en Ribeira nas usamos e queremos sabelas. Ademais, chama a atención que se fala do bosque, ela coñece todo canto hai no bosque, os nomes das árbores, os nomes das aves, os movementos dos esquíos ou ardillas, e ademais unha cousa simpática é que utiliza algunhas metáforas moi ben empregadas, non moitas, pero as que están moi ben empregadas. Por exemplo, quedoume o de que falase de un rei moi conquistador. Claro, o rei era conquistador, estaba tratando de defender Portugal, que o heredara seu avó, perdón, e tamén estaba tendo problemas cos súbditos de Aragón, que se le estaban sublevando, entonces ele en ese sentido era conquistador, pero era moi conquistador cas mulleres, por iso tivo máis de 40 fillos ilexítimos. Non digo máis, o resto que hai no que ver aí dentro. E según imos lendo as escenas, imos vendo os sentimentos humanos, a emoción, a ilusión, a traizón, a bondade, a sencillez, e máis tamén todo o contrario. As miserias humanas tamén están reflexadas aí. En todas esas escenas de amores e desamores, en diálogos entre o rei e o arzobispo de Santiago, Mari Carmen métese ali dunha maneira que parece que os coñece perfectamente. Eu estaba os lendo e sentíame ali. Eu sentíame testigo de todo iso que estaba a acontecer. Falta dicir que é unha novela moi cinematográfica. Desde o principio hasta o final, cada escena é susceptible de ser gravada e de vela no cine. Encantaríame que algún director ou directora lese a novela e quedase prendida dela como quedei eu. E veríamola no cine sen tardar moito. Así que, sen tardar máis, eu recomendo vos a súa lectura. É unha ledicia de lectura. Gozas cos personaxes e tamén sofres con eles. E cando a empeces, non poderás deixala. Gracias, Encarna. Agora vai falar a protagonista. Eu nada máis podo estropear isto. Pero nós podemos te facer preguntas, Claro, interrogamos Leo o que queiras e nós despois melloramos cho. Trae o discurso, como sempre. Veciños, veciñas, xente chegada de lonxe, quero darvos as grazas por me acompañares nun día tan significativo para min. Malia ter que botar man nunha chuleta, vou falarvos un pouco da obra, pouquiño, porque xa falaron. Esconsuros para un rei conta a historia dunha meiga galega que por cousas do azar foi bater con Filipe IV, rei de España, e o home quedou prendado dela. Era maravillosa. E pensaredes vos, pode ser unha meiga maravillosa?
E si, xa vos digo eu, esta era maravillosa. As meigas, en contra do que se nos fixo pensar, eran mulleres sabias e independentes. Tiñan no seu haber moreas de sabenzas. Eran elas que ensandaban as enfermedades máis comuns e tamén quen elaboraban as apócemas ou medicinas ou como se lle queira chamar. Pero, ademais deso, fixeron algo que non lle gustou aos nobres. Facían tamén abortos. E os nobres necesitaban moita man de obra para traballar en as súas terras. Entonces, estaban nacendo moitos menos nenos. Entonces foronlle con queixas ao Papa, a Inocencia VIII. E o Papa, xa me puse nerviosa, e o Papa, pois, botando man dun versículo da Biblia, que di non deixarás que a bruxa viva, pois deulle carta aberta a Santa Inquisición para que rematase con elas. E ben que en Galiza as meigas gozaban de respeto e consideración, polo libro entendo mellor. Tamén se tiveron dado terribles injustizas. Védese non o caso de Ana de Castro, cuxo único delito ao xeito de sandar unha enfermidade foi o de argallar unha oración, un rezo. E o Santo Oficio, que de santo nada máis tiña o nome, declarou na feiticeira, mentireira e bedoira, ou adiviña, que é o mesmo. E logo de ser sometida a suizo, foi condenada a recibir 200 lategazos e a 6 anos de desterro. A súa volta, o inquisidor Juan Rojo abriu de novo o caso e, ademais de a desposuir de todo canto tiña, práctica moi habitual, volveu a ordenar que lle zorregasen outras 200 pancadas. Polo que sospeito, o home tiña fixación co número dos feitos. A coitada, sen propiedades e de cote ameazada no punto de mira da autoridade, abandonou a súa terra, marchou polo mundo en diante. Isto nada máis é unha pequena mostra do que daquela acontecía. As cantigas dedicadas a María Soíña seguen, a pesar do decorrer do tempo, a denunciar a crueldade do Santo Oficio. Esta novela, a máis de evidenciar as injustizas que pola banda dos poderosos estaban a sufrir as entes máis humildes, tamén se centra no papel secundario que dende tempos artegos se lle atribuiu á muller. E chegado a este punto vou contarvos algo. Non hai moito tempo estive nun acto de homenaxe que o Concello de Dumbría lles dedicou a unhas mulleres veciñas. Mulleres que de sol a sol, na baileira de Gures, carresaban cestos de tallada de balea dende a factoría aos camións. Horas e horas de duro traballo. No Salto de Castrelos sacaban os escombros que, amén das explosións, se xeraban no seu interior. A arte era outro dos oficios que tiveron que desenrolar, e a cousa non remata aí. Como a contratación era por día, cando non atopaban choio no lado, corrían buscalo onde fose. Éralles vital. O transporte de madeira tamén lles ocupou tempo e enerxía. Logo estaban as peixeiras. Que vos podería contar destas valentes? Erguíanse ás 5 da mañán para recoller o peixe no peirao e descalzas, moitas veces en almorzo, subían o pedregal do Monte Pindo co cargamento de peixe á cabeza. Ían a vender a outra banda do monte. Esas mulleres foron auténticas heroínas. Contábame Celina, aquí presente, por aí anda, que con só 12 anos cargaba con sacos de 50 kilos de cemento á cabeza, con só 12 anos, e que ao chegar a noite volvía contente a casa. Levaba 3 pesetas no peto e unhas inmensas ganas de vivir. A que sí? Conclusión, se a muller é capaz de facer os mesmos traballos que un home... Espera, aquí, antes vou ler algo. No acto había outra muller que tamén chamou a miña atención. Contou que na casa que tiña unha lancha e a falta dun home que ela mesma botaba ao mar. E os homes, cando me vían pelesar coa embarcación, dicía ela, en vez de me axudar, ríanse de min e chamábanme marimacho. E eu era unha moza como a outra calquera, pero se quería comer, tiña que sair a pescar. Conclusión, ahora sí. Se a muller fai o mesmo traballo que un home, perde feminidade. E senón, é o sexo feble e hai que a protexer esa de paso subsugar.
Continuo. Na época na que eu sitúo a novela, os mandatarios, reis e raíñas, que tiñan a encomenda de gobernar o pobo, chegaban da man de herdos, guerras e componentas. E malia que carecesen da formación necesaria para enfrontaren o cargo, así sentaban no trono, facían e desfacían a capricho seu. A sorte do pobo tanto lles tiña. E as riquezas que día tras día estaban a chegar da América non repercutían no seu benestar. Todo se gastaba en guerras, dotes e asuntos patrióticos, non sei. A protagonista da miña novela, sin pais nin parentes que lle puidesen servir de amparo, para sobrevivir nunha sociedade que lle era tremendamente hostil, tivo que facer malabarismos, servirse de enseños e artimañas. Segundo ela estimaba, aos homes ninguén os tentaba violar. E, entre outros perigos, era ese o que máis lle temía. Tiveran sido moitas as prevencións que con respecto ao sexo lle fixera Resina, a súa ama e mentora. E por se acaso, a renda cintura, metida nunha funda de coiro, levaba unha coitela de gume ben aguzado. Podería contarvos feixes de detalles deste meu libro, mas non me corresponde a min referir os méritos que agocha. Iso se agocha algún, que non o sei. É o público, o lector, quen ten a derradeira palabra. Cheguei ao mundo da escrita dunha maneira insólita e pola porta de atrás. A ninguén coñecía, a ninguén puiden pedir asesoramento. Inda así, a literatura agasalloume con intres maravillosos, únicos. Lembro a tarde na que se representou unha boda pola outra, unha obra de teatro da miña autoría. Ao final, alguén do público, José Manuel Santos Maneiro, exalcalde de Mazaricos, achegouse a min e díxome: sigue escribindo, Mari Carmen, que a escribir aprendes escribindo. Dixo xa choveu, pero coido que na medida na que me foi posible que lle fixen caso. Xa acabo, Unha tarde, mentres estaba a fedellar no ordenador, sen que el o vise vir, dixenlle: vou deixar de escribir. O mundo literario está a rebordar de xente que, en comparanza comigo, escribe de maneira magistral, co cal ninguén vai notar ou topar en falla as miñas novelas. E el, dende a súa pantalla medio crebar, contestou: compañeira, mentres a mí me queden caracteres e a ti che agromen relatos, sigamos avante. Que onde cabe mil e unha. Os creadores, creadoras de historias, non sodes mellores nin peores, sodes únicos. Deixadme claro, por que tanto interese? Pregunteille eu. Os ordenadores, así deixamos de ser útiles, imos parar o caldeiro do lixo. E ali, en mesturanza con ferros deteriorados e latas cheirentas, perdemos a nosa esencia. E iso ponme moito medo. Agardo que me entendas. Coitado, é como non ia entender. Se a mí me acontece un aspo. Alén de ironías, o que en realidade quero dicir é que escribir tamén pode chegar a converterse nun bezo. Un bezo recomendable, pero un bezo a fin. E como non é ben explicar o discurso máis do que dá o tema, e a xente non lle gustan os discursos, xa vou rematar. Grazas de novo por estares aí. Se vos gusta o libro, falade ben del. E se non, falade tamén. Perdón, a min olvidouseme unha cousa porque a miña impresora xogoume unha mala pasada e as cousas que tiña suliñadas de color, porque eran as máis importantes para decir, non mas imprimiu. Entón, unha delas é que lle quería dar as grazas a Mari Carmen porque nesta novela fíxolle unha chiscadela ao mestre, Don Manuel, porque en pouco tempo aprendeulle a Celtia moitas cousas que lle foron de moita usanza para toda a súa vida. Sí, que lle marcaron. Entón, eu como mestra, moitísimas grazas por acordarte dos mestres.
E segunda cousa tamén é que recomendou en un sitio moi apropiado os mariscos e peixes de Ribeira. Moitas grazas. Eu recomendarei a túa novela, pero ti segue a recomendar as nosas cousas boas. Cadroulle. Bueno, Belén creo que quer decir algo e despois vamos che facer unhas preguntiñas. Belén, Que tiñas que dar unha pastilla antes de ir. Bueno, eu que non sei se ven a conto agora, xa que pasou. Hai unha cousa que non me acordei de dicir antes sobre a linguaxe, no? Que foi o que centrou as miñas palabras, é que aparte de todo isto que artellou esta historia, porque ten moitísimos personaxes que con moitas circunstancias, e que cadralas todas, que non é doado, a linguaxe da novela foi evolucionando a medida que Celtia é a protagonista, empeza a novela con 4 anos. Claro, non podo dicir como acaba, nin a idade, pero a medida que foi medrando Celtia en un ambiente, a linguaxe da novela tamén foi cambiando, foise facendo máis culta a medida que ela sabía. Entonces, nese sentido, considero que é redondo, moi traballado, porque non só traballou a historia, sino como a xente cambia a forma de falar a medida que vai cambiando a súa vera, que me parece fenomenal. Despois nos quedamos interrogala, ainda que ela non quere, pero bueno, tamén con algunha preguntiña. Temos ventaxa sobre vos, que como lemos a novela podemos facer, non sei se alguén no público leu a novela e lle quere preguntar algo, alí, alá atrás, alá, alá, pregunta, non querías, toma, como era, non quería, non queres caldo, toma 7 tazas. Pois veña, non sei se hai que levar un a viva voz ou levamos un... No, a ver. Por onde empezamos? Por atrás, adiante? Empezaremos por sí, por atrás. Sí, pero estaba detrás hai unhas mozas, creo que tamén, non? Queríades preguntar, por atrás adiante. Ah, no, pois ti, tócache. No, se non era unha pregunta, era simplemente que para mí unha apreciación importante da novela de Mari Carmen é a personalidade dela, como ve a historia, e non precisamente porque sexa ese momento histórico, sino que me dá a impresión de que ese momento histórico é unha desculpa para facer ver, digamos, todos esos outros problemas que era esa defensa sempre da muller, esa defensa, digamos, da justicia social, que creo que é o que realmente trascende sempre aí por riba de todo. Non hai Carmen. Aí andamos. Non dis máis datos. Alguén máis que... Non, nada máis, non dis máis. No, porque ele non preguntou nada. Ele afirmou. Eu dixenlle que sí, que estaba Claro, certo. confirmar se me quedas. Claro. Moi ben. Entendémonos, Ali atrás. Hola, boa. Hola. Bueno, primeiro felicitar a Mari Carmen por esta obra. Eu coñecía algo das anteriores, non todas, o último conto que publicou non fai tanto, e tamén disfrutei un pouco desta, non? E a miña cuestión é moi simple, é que, claro, a protagonista é unha meiga, non? Pero hai un personaje que é o Papa Inocencio VIII, que é un Papa controvertido, foi un Papa controvertido no século XV, nun momento histórico complicado para a propia Igrexa, moi convulso. A min a cuestión que me xurdí é se na novela, ademais, tendo en conta que Inocencio VIII probablemente fora un dos papas principal, diría eu, que alimentou a caza de bruxas, todo este tipo de cuestións, se realmente ti tiveras en conta todo ese bagaxe histórico, é dicir, no fondo, podemos falar de ficción ou estamos a cabalo entre ficción e novela histórica, de algún xeito, non? Que a min... Isto é moi misceláneo, é un pouco de todo. No sentido, dentro un pouco o contexto, e dentro despois a novela, como eres capaz, non? De articular todo eso, se realmente se podemos aproximarnos, ¿no? Que sería máis unha novela casi de tipo histórico, ¿no? En certo sentido, incluso polo papel da muller. Quixina levar a unha novela de tipo histórico, pero ao principio
bueno, pois non é de tipo histórico, É dicir, o de inocencia é foi picaresca. casual. Sí. Digo que está moi ben conseguido eso, que a mí gustoume moito, non? Digo, pois ademais esas casualidades, non? Que é ficción. Houve cousas que tiven que facer cadrar, e personas que posiblemente foran boas, que as fixen moi malas, e personas que bueno, vamos, que xoguei con personaxes reais o meu antollo, vamos. O sea, fixen o que quixen con eles, pero ao final da obra xa o digo, que hagas unhas poucas, bueno, cousas que se cingen a historia, todo o demais, pois que o inventei. Sí, pero bueno, eu estou de acordo. Teño máis inventiva que xusto, pero fixen así porque sempre me berran, porque me din que sei máis que do que digo que sei. É iso. A inventiva funciona, o demais a veces sí, a veces non. No, pero eu estou de acordo contigo con que artellou moi ben esa parte histórica dentro dunha historia de ficción. Entonces, soubo metela moi ben. Para min é un dos máis dos logros. Sí, perdón. Sí, ti. Eu queria che preguntar sobre a portada, porque eu son desas que non ligo o libro aínda, pero bueno, teño tempo que ler, pero a portada me intrigou, apenas a vin, o corvo negro, o corvo que trae ese mal augurio, que fálame un pouco dela, se queres. É que eu non fixen a portada. A min dixeronme vale, eu dixen, sí, é impresionante, vale. A ver, a portada é culpa miña, non porque a fixera, sino porque a encargara unha que non me gustaba nada, e como xa tiñamos presa, pois buscamos unha cousa que xa tiñamos que nos parecía que viña moi a conto. Todo este, bueno, porque isto ten que ver con algunha pregunta que lle quero facer eu, era todo isto que das feitizos, meigallos, entonces está a morte, a vida, entonces me parecía que a portada xogaba moito con eso. E despois que é desas cousas que son, pero bueno, isto é moi persoal, non? Horrorosamente bonitas. Para mí, as cores, o sea, son... É impactante. Porque é moi impactante, entonces non é culpa dela, Pobriña, ela é fiadiña e deixouse levar polo que lle dixemos, pola portada que lle puxemos. Que tiñas unha pregunta, non? Bueno, eu a leín antes, pero antes... A ti se che as contaste todos os días. Sí, eu a leín antes de ser editada. Bueno, tamén ten o seu mérito, porque me mandou por correo electrónico. Mandou-me por correo electrónico, pois, un día que me dixo, mira, léema, é que deron a opinión. Bueno, así que empecé a ler un capítulo e tal, como dixo aquí en Encarna, pois... Non puideches parar. Seguín, o segundo é como que cando ves unha serie de televisión e queres saber o que pasa no seguinte capítulo. Pero non ten nada que ver con Culebrón, A min pasábame igual, era o caso a ver o que lle pasaba ao protagonista. E que pasa? Na televisión tens que esperar cando vas unha serie, pois, que estás enganchada, pois, tens que esperar ao día seguinte. Aquí o que aguanta o teu corpo. Aquí, hasta que aguante. A veces, hasta que aguante. A mí toda a noite, pois, botabas toda a noite sen dormir. Porque te gustaba. E aquilo, joder, dixe, no cabeza, pois, un escenario. Isto, dixen para min, isto no cine ten que ser unha película maravillosa. Isto se vai ao cine... E outro máis, a ver se ven Iciar Bollaín e nos fai unha película. Ou algún galego, alguna galega. Hai directoras galegas fantásticas. Sí, tamén. Claro, dixen para min... Hai que empezar a compartir. Hai que contactar con algunha. É que isto é maravilloso. Como despois decepcionemos a xente, se veredes vos. Eu non é para má, será unha ilusión ou unha utopía, pero eu penso que estamos diante dunha candidata ao Premio Nobel de Literatura. Bueno, ala. Espero que non... Eu non podo decir que non, porque estamos na súa terra, pero vamos a tómalo con calma, Vamos piano. Oxalá todos nos fixamos. Vamos todos alá.
Bueno, O despois... galego ten tamén, o escribir en galego, a lingua galega tamén ten dereito a que o premien polo Nobel de Literatura. Evidentemente. Ademais, a de ter traducción seguro. Pois, algunha pregunta máis, comentario máis? Eu faríalle unha. Sí. Sí, a mí gustaríame saber, aínda que xa sei que escribes no ordenador, non escribes no papel, pero claro, no ordenador abrimos un documento de Word, está en branco, eso sería o folio en branco. Como te enfrontas ti a esa situación? Xa tes a novela antes na cabeza, ou tes os personaxes, ou tes unha acción? Como empezas ti unha novela? O máis fácil é empezar, o difícil é concluir. Bueno, pero tamén teñolle leído en entrevistas a escritores famosos que lle tiñan o pánico ao folio en branco, eso de sentarse cada día ca pluma e tal, pero non son sen saber famosos. que escribir. Bueno, pero por eso quero saber cal é o teu proceso creativo. Pois, cando teño unha idea na cabeza, como ocorreu neste caso, a idea surdiu cando pasei polo río de aí debaixo e vi unha casetiña pequeniña e puse o meu así ao lado e a porta non cabía eu por ela. E digo, madre mía, quen viviría aquí? E claro, como a cabeciña traballa, pois funlle dando, dixo, ao lado do río, unha casa soa. Se era un muiño, pero aquel día non sabía, só bueno máis tarde. Bueno, pois unha meiga, e cheguei á casa e xa empecé, cha, despois pon, claro, despois desde que empezas a escribir, cambias isto, pos o outro, e o que era así xa non é así, e despois resulta que non é unha casa deste xeito, que xa é unha palloza, depois resulta que a meiga non é daqui de Mazaricos, que é da lo de Lugo, cosas desas. E non desvelo máis. Cuidado con ir a pasear con a escritora. Claro, e ti non te das conta... Que vai Rufo? Sí. É moi paciente comigo, aguántame todo. Non te das conta, sí, hai xente que escribe, que estuda antes carreiras de filoloxía, xornalismo, algúns deles ou delas escriben que a idea de ser escritores, escriben para ter o oficio de escritores. En cambio, ti, sen estudiar lingua nin filoloxía, tes unha cabeciña fantástica que funciona fenomenal Fantástica, sí, pero non funciona fenomenal. Para escribir semellantes cousas, porque estouche falando en serio. A min esta novela pareceme unha gran novela, unha novela redonda, dunha boa escritora. Ti non eres consciente de que tes un don? Pois non sei, eu sei que teño fácil, bueno, pois imaginarme cousas e compor historias, pero bueno, o de se son boa ou mala ou regular, eso xa veremos. Bueno, fago o que podo, que entendo, e ninguén me presiona, ninguén me di así ou de outra maneira, porque xa sabe que son cabezuda e que vou polo meu lado. Alguén máis quere facer pregunta, comentario? Bueno, eu quero comentar que Maricarmen non fixo ao mellor nin filosofía, nin tal eso, pero ten outra carreira moito máis grande que é a vida. Sí. Que sei que nos fala todo. Sí, Para escribir é máis para entender os demais. Está moi ben que fagas esa pregunta, porque eu estaba pensando, pero non quería así monopolizar un pouco. Despois ten esa cabeciña que non lle para, e todo en ela é como dualidade, como se estuvera loitando unha cousa contra a outra. A min chamaronme dúas cousas moitísimo a atención da novela. Unha, a súa relación coa religión, ¿no?
por un lado, vese na novela que hai como unha fonda educación religiosa, en este caso católico, hai frases e expresións que todos recoñeceremos ou que temos oído ao longo da nosa vida que teñen que ver coa nosa religión, e por outro lado pois é bastante crítica con algunhas partes, ¿no? Con algúns feitos da Igrexa, ¿no? Eso por un lado. Despois outra cosa que me chamou a atención foi a relación co enamoramento e os homes e as relacións sexuais. Celtia, que era unha neniña, estaba totalmente previda contra os actos sexuais, ¿no? Entonces, contra os homes como obxecto sexual, digamos, ¿no? En cambio, de repente, vai e é que ten un enamoramento que despois digo, non era enamoramento, era un quente. Vamos, total. E o describiu como algo absolutamente romántico, ¿no? Como se fora un amor romántico, non vamos a decir con quen, ainda que non o sabemos, ¿no? Pero que realmente, digo, e isto como acabou aquí, que era tan previda contra os homes e esta amor romántico, pero despois volve a avanzar a novela e non era tal amor romántico tampouco, era... Pero bueno, soubo disfrutar dun momento, ¿no? E con... Non sei, creo que ela ten moita dualidade na súa cabeza e iso tamén axuda. Que todos temos, non? Sí, pero ti eres capaz de decirlo. Todos temos un demiño máis xuntados de dentro. Exactamente. Esperades que diga algo. Sí. A ver, como ese tema da... Gafas. Bueno, máis ou non? É que non nos quere contar nada. Non estamos a ver se... É que se non, se seguimos para intentar interrogar, temos que contar a novela, e isto é malísimo. No, é máis incomodámola a ela, que ela xa dixo o que quería decir, verdad? Sí. A cesta xa está feita. Eu creo que escribo por non falar. É unha maneira de decir o que quer dicir. Pues mira, e botaslle a culpa a ese narrador que conta todo en terceira persoa e que nós non sabemos quen é. Pero está perfecto. A novela está perfecta. Eu xa lín 2 veces. E creo que a dir pola terceira. Ademais, creo que para contar o tema que ela quería, escolleu o mellor rei que pudo escoller. Sí. Un maputero que había. E despois tamén o feito de escoller unha meiga, tamén dá moito xogo, porque se permite facer calquera cousa. Calquer cousa, tamén. Que se xa creíble, perdón. Aquí falamos do ordenador, e eu estou convencido que ese ordenador ten moitas cousas, aínda sin sair á luz. Moitas máis cousas mellores que esta novela, que están por aí e que queren salir. Están deseando que alguén teclee. Bueno, pero os forros hai que darlles tempo para que cociñen. Bueno, pero eso está aí, ese ordenador ten moitas cousas. Está que estou. E repito, que ao mellor aquí hai unha editora, pero ten obras de teatro maravillosas. Eu podo dar fe delo, porque as leín e son maravillosas. Sí, pero xa queremos promocionar este libro, ¿eh? Sí. Espero que algún día se edite sobre teatro. Ese teatro ahora pasou de moda. Eso era antes. Bueno, de momento recomendade os Esconxuros, que non fallan, é unha oferta segura. E Celtia vive moitas cousas. Sí. É que non quixemos contar a novela. Claro, eu esforceime por non contar. Ten isto, ten outro, ten de todo. É case un Quijote, pero en moitas menos páxinas, pero boísimo. É moi femenino. É boísimo. Ainda man dir ao lombo despois. Hache dir ao lombo, que me veñan a mí. Bueno, pois entón, se non queredes máis preguntas... E agora sí. Ves, se xa querías ao principio. Non, para nada.
Miña avó sacaba o aire, pero sacábamos todas as noites cando lle dicía eu: mamá Pepa, sacame o aire. E dicía ali unha reclaterna, e eu xa quedaba contenta, porque además tiñan rima, era como gustaba escoitar eso. Pero todos sabían sacar o aire. Logo para a novela de mulleres foi un asunto, porque eu xa non me acordaba, foi un asunto a unha señora que non teño por que decir quen foi, que me volviu a cantar. Eu ainda estarei a tempo de que me quiten o aire, que nunca fui. Pois buscan mulleres. Está moi ben esa pregunta, porque antes, que cosa de como se lla fixera antes, te preguntei como sabía tantas cousas, e realmente ela sabía por alguén. Pero bueno, como sempre di que non. Pero seguro que algo minte. Porque saben moitas cousas, moitos remedios, despois ses conxuros desos. Os remedios busqueinos todos en Google. Que pouco original. Non sei, que se buscarei en Google a ver se están. Non sei, podemos poñernos a buscalos. Algún que teño aquí marcado para preguntarche. Alá. Despois na casa. Despois, mira. Agora vamos por aí. A ver se hai un chocolate quente en algún sitio, que estamos mortas de fame. Bueno, pois, se non tedes máis preguntas, creo que ela, se queredes, vos asina o libro. Lle damos un aplauso, a felicitamos, e hasta a seguinte. Obra de teatro, poesía, novela pescadista, ou que sexa. Esta está... Galicia encadeada con ferro de Castela, por fillos traizoeiros e por caciques lobos. No teu ceo azuado hai unha nova estrela, ardente, sanguiñenta, agoira os tempos novos. Irmáns, erguede o vero de amor e santidade, Galicia e liberdade, do traballo e do chan, do traballo e do chan. Son verbas de Dios mesmo, do Dios todopotente, o suor da túa frente, gañarás o teu pan, gañarás o teu pan. Que diche o sangue xenerosa para calmar a sede rabiosa da impiedade. Nos agros de Sobredo floreceu unha rosa ardente, sanguiñenta, agoira a liberdade. Son verbas de Dios mesmo, do Dios todopotente, co suor da túa frente, gañarás o teu pan, gañarás o teu pan. Irmáns, erguede o berro e o legón da ferrade, Galicia e liberdade, do traballo e do chan, do traballo e do chan, do traballo e do chan.